pola alma mater da carreira, e 40 anos despois podemos estar aquí trasladándoos a todos e poder participar. Ojalá poda seguir outros 40 anos máis. Este tipo de probas son importantísimas para o rural, porque aparte de dinamizar tanto o deporte, tamén dinamiza o turismo, que ese día supoño que terá un impacto aproximado de 2.000 personas, a parte dos participantes e da xente que nos visite. Por iso son importantísimas estas pruebas. Estas pruebas son importantes e tamén é importante os organizadores, e, verdad, estou moi agradecido a todos os compañeros que están apoiando esta prova durante todo o ano. Isto é un traballo de poñer graniño de area todo o ano para chegar ao día ese grande da carreira que é o que pon polo fondo. Pero, bueno, sin eles sería imposible tamén sin os colaboradores e imposible sin os organismos oficiales, porque sin vos tampouco sería posible facelo, e o cal vos estamos moi agradecidos.